Ola, benvidos a outro episodio máis. Hoxe temos aquí a Bruno, que nos vai contar unha historia moi interesante e que non lle pasou a él directamente, pero bueno, eu sei unhas pinceladas e ele hoxe vai nos explicar pois todo o que pasou, por que pasou e todas as cousas. Seguramente non vos sone, pero cando empece a contar a historia pode ser que xa vos sone de velo pois nas noticias e así. Que tal, Bruno? Hola, boas tardes, moi ben, gracias pola invitación. Nada, gracias a ti e nada, perdono por todo isto. E ao final por fin coincidimos, que xa levamos tempo intentando cadrar, e tema de horarios e tema de tal, pois non puidemos. Por fin estamos aquí. Sí. Pois nada, benvido unha vez máis. Bueno, si queres presentarte ti ou explicar máis ou menos a razón de por que estás aquí. Bueno, perdón, a mí gustaríame, ao final vamos falar dunha historia que non é túa, non che colla a ti directamente. Gustaríame saber pois quen é Bruno, quen eres ti, e depois si falar un poquinho do tema por que estás aquí. Sí, bueno, pois Bruno é un rapaz da Coruña, teño 33 anos, bueno, traballo como policía nun concello ao lado da Coruña, bueno, moita xente seguramente me coñecerá de fai 5 anos de salir nas noticias pola morte do meu irmán. Bueno, ese é o principal resumen polo que a xente me pode coñecer en Galicia e bueno, e máis concretamente na Coruña. Como foi eso? Como foi ese suceso? Bueno, meu irmán vivía en Filipinas dende o ano 2017, dende finales de 2017. Bueno, el ali creou unha marca de surf, abriu tamén un restaurante con un bar e tamén unha tenda de roupa. En xaneiro de 2020 a policía filipina o asesina no marco dunha operación antidroga, ou supostamente no marco dunha operación antidroga. Dixeron que era un capo da droga da isla de Siargao. Mataron na súa casa, na porta da súa casa, dicindo que, bueno, pois que era un traficante e que cando el ia a venderlle droga a un suposto comprador, que en realidade era un policía encubierto, un policía encubierta, sí. O informe policial di que el se deu conta, sacou unha pistola e disparou. Entón os policías responderon a eses disparos causándolle a morte, e bueno, esa historia é a historia, digamos, que a policía filipina quiso contar, pero bueno, despois o NBI, que é como un organismo como o FBI en América, fixo un estudo da escena do crimen, de como foron os disparos, de como se desenvolveron eses feitos, e foron desmontando punto por punto todo o que os policías filipinos me contaron como había pasado. Bueno, agora mesmo estamos nun punto no que os policías filipinos están na cárcel, e bueno, sigue habendo vistas cada X tempo, porque o sistema de xustiza filipino non é como o sistema español, é un sistema moito máis lento, non hai vistas nin todos os meses, nin cada 2, ao mellor hai unha vista cada 3 meses, ou, bueno, se suspenden as vistas porque non saben si van a declarar xusto ese día no que cae a vista festivo. É un sistema un pouco máis débil, un pouco peculiar. E teu irmán cantos anos levaba ali cando pasou isto? Meu irmán levaba 2 anos e medio, máis ou menos. Foise a finales de 2017, sí, 2 anos e medio, sí. A suposta realidade que defendían estos policías era iso, non? Que era un capo, que iba a vender e tal. E que foi o que despois, a posteriori dese estudio que dis que fixeron, cal foi realmente o
Unha confusión de persona? Non, eles siguen mantendo que a súa actuación foi lexítima, está ben feita, bueno, ese estudio que deixa claro é que o meu irmán non ten nada que ver e non tivo nunca nada que ver ca droga, que a pistola que levaba estaba registrada a nome dunha empresa coa que o meu irmán non tiña nada que ver. O informe o que deixa claro é que meu irmán non tivo nada que ver cas drogas e non é como os policías o contaron. É o que digo sempre cando me entrevistan, cando vou a programas, a radio, por que o fixeron? Non o sabemos. Saberémolo, pois si eles queren contar algo e queren decir si alguén lles mandou facer iso ou por que o fixeron, saberemos algo, se non vexo difícil. Pero bueno, eu quero saber como, volvendo un poquinho para atrás, como un chaval da Coruña acaba tan longe, por que se foi para lá e non pois outro destino? Entendo que será por o tema do surf tamén, como me comentastes. Sí, a ver, el dende os 18 anos viviu fora de casa, viviu en Australia, en Berlín, en Londres, en Tailandia, viviu en moitísimos lugares. El lle encantaba viaxar. Acabou ali medio de rebote porque despois de haber estado vivindo en Australia un tempo, non lle deixaban entrar directamente, tivo un problema ca visa ou algo así, e fixo como unha pequena parada en Filipinas, que ao final se convertiu medio en definitiva, porque el quería montar ali a súa vida e o seu plan de futuro era estar ali. De feito, montou os negocios pensando en quedarse ali, en que para el era un paraíso, ao final o paraíso volveuse unha tormenta. O sea, de todos os sitios que estuvo, ao final Filipinas foi do que quedou encantado. Sí, el sempre decía que lle encantaba a zona, que estaba por explotar, que era unha zona que tiña absolutamente de todo, bo tempo, boas olas, que tiña absolutamente de todo e que ainda estaba por explotar. Faltaba moita xente por traballar aí esa isla e, de feito, non sei se foi en 2018, creo, unha revista de viaxes nombrouna como a millor illa do mundo, de aí foi un crecemento exponencial da illa. Como foi esta noticia? Como recibistes? Foi unha chamada? El tiña un restaurante que tiña unha páxina de Instagram. Cando eu recibín unha mensaxe por Instagram desa páxina, chamoume moita atención porque non solía falar directamente con el a través desa páxina, e o mensaxe decía que era Pedro, un dos seus socios e amigos ali, que tiña que falar comigo, que lle dera o meu teléfono. Despois de 2 minutos chamoume e díxome que houbera un problema na Santa, que era un dos locales que tiña meu irmán cun socio, que lle dispararan e que morrera. Claro, ao principio as noticias e o que sabíamos era moi pouca cousa. Despois foise sabendo que matou a policía, que por que razón o habían matado, por que razón dixeron eles que o habían matado, que non é unha razón que se sostiña, pero esa foi a razón que eles deron, e dende o primeiro momento a verdade é que a min me chocou, pero claro, cando pasou, despois duns días, lle dixen a Pedro, mira, agora xa está, non se pode facer nada por meu irmán, por desgracia, pero quero saber se hai algo de certo, claro, en que o meu irmán este metido ou estivese metido no tema da droga. Me dixo, ni de broma, non pienses en eso, como va a estar tu hermano metido en eso. Entonces eu dixen, vale, agora teño que ir a donde faga falta, defender o meu irmán donde faga falta, porque ao final eu quería ter esa certeza de que non estivese que a tiña a un porcentaxe moi alto, porque o meu irmán contábamos todo, contábamos como lle iba na illa, como lle iban os negocios, contábamos todo, pero sempre
Pode ser, esa parte que non conta. Sí, pode ser, pero bueno. Non era o caso. Non era o caso. Ou vese que non é o caso. E ti, ao ser policía, imagino que estaredes conectados co policía da lá, ou como te enteras das noticias? Das noticias dos avances do caso. No, a ver, nos o leva todo Guille Mosquera, que é un amigo meu que é o que nos leva desde o principio, é o noso abogado aquí, e alá temos contratado un bufete de abogados porque para estar presentes no xuicio ten que ser abogados filipinos. Bueno, eles están en contacto continuo, ao final tamén axudounos moito o cónsul, o embaixador de España en Filipinas, todo ese traballo por detrás que non se ve, que, bueno, que nos manteñen informados, e sí que lle estamos moi agradecidos nese sentido o cónsul, que, bueno, é unha figura bastante importante para nós, a Guille, que é o noso abogado, e os abogados filipinos, que, bueno, son os que nos informan de todo, sí. É unha situación complicada, máis que nada porque tampouco fai moito que pasou. Fai 5 anos, na época do COVID e todas esas cousas. Moi reciente, ademais que todo vai moi lento. E fai relativamente pouco. Sí, a ver, foi xusto antes do COVID, e despois, cando veio o COVID, parecía que ou eu pensaba na miña casa e dicía, agora todo o mundo se vai olvidar desto e non vamos a poder facer a presión que necesitamos. Jodíame moito pensar en eso, pero foi como pasar o verán de 2020, máis ben hacia novembro, decembro, e como que se volveu a reactivar todo un pouco, como que, bueno, nós tampouco deixamos de facer cousas, de facer vídeos, de facer chamadas a atención da xente e demais, e eu creo que gracias a iso todo isto sigue vivo. Bueno, a marca de Mamón, que é a marca que el creou ali, seguimos traballando coa marca de Mamón, ao final todo o que se recauda, non o que se recauda, todo o que genera as ventas de Mamón van para a Asociación de Xustiza para Diego, o sea, é unha marca 100% solidaria que non ten ningún beneficio, solo pagar os abogados ali, os gastos judiciais e demais. Bueno, a verdade creo que a xente empurrou dende o minuto cero e sigue empurrando. De feito, todos os anos nos reunimos en xullo polo seu cumpleanos. Bueno, pois facemos un churrasco, ou facemos, pois tiramos unhas rosas ao mar en memoria del. Bueno, é como para celebrar un pouco o seu cumpleanos, e para tamén, bueno, pois vernos con xente que o que mellor está lonxe e demais, manter a memoria, manter aí esa unión, sí. Cando foi todo isto, vos tivestes que ir a las Filipinas ou xa cos mediadores? Non fomos porque, bueno, ao final non sabíamos o que nos íbamos a encontrar ali, bueno, é verdad que a través de Pedro e de Arturo, que eran os socios que tiña el ali, foi todo moi fácil. A través da novia que tiña por aquel entonces tamén foi fácil que nos mandasen as súas cousas particulares, as súas pertenencias e demais. Non fomos ali. Sí que os meus pais sí que foron ali para algunha vista do xuicio, pero bueno, cando pasou non chegamos aí, da verdade. Entendo que, bueno, igual esta pregunta é unha pregunta tonta, pero quero saber como sentou eso na familia, máis que nada porque ao final vexo que ti fiases todo para que xusticia para teu irmán. Igual moita xente pois pasou isto e ensérrase na casa e nunca máis levanta a cabeza, que vexo que o teu caso é totalmente o contrario. Sí, a ver, ao principio a verdade é que os meus pais estaban e siguen estando ao final normal destrozados, pero bueno, eu dende o principio tomei as riendas porque pensei, os meus pais non poden soportar ter que facer todo o que vamos a ter que facer, é dicir, xestións co seguro, cos abogados, telo sempre presente aí. Claro. Entón eu dixen, vale, eu vou me encargar de todo, vou a tirar eu do carro, digamos, da familia, dos tres,
Sí que é verdade que o meu padriño, que o meu tío tamén, Francisco, Pacucho, unha amiga do meu irmán Rebeca, toda a xente sumou, e toda a xente, a verdade que estivemos moi unidos dende o principio. Eso tamén foi o que nos deu folgos para seguir e para non decaer, incluso 5 anos despois, que seguimos ca mesma forza ou máis, porque as cousas vanse aclarando, porque ao principio loitar contra un país ou contra unha policía que está a 11.000 kilómetros ou moi lonxe, pois desespera, pero ao final vese que máis ou menos vaise conseguindo cousas, e como cae unha familia, pois como te podes imaginar, foi algo trágico. Sí, foi moi duro, e pouco a pouco intentamos sair adiante. Eu sempre penso no meu irmán todos os días, o sea, non hai un día que non pense no meu irmán, creo que telo tan presente pois tamén axuda a non perder a esperanza de que algún día vamos a conseguir facer xustiza. A nivel personal teu, claro, ao final levas ti as riendas para como quitarlle ese peso de teus pais, non? De telo tan presente todos os días. Sí. Ti mesmo dis que todos os días pensas nel, pero claro, tamén estás continuamente o que é pois os juicios ou entrevistas e tal, como ao mellor ahora xa estás como máis acostumbrado, pero eso de estar sempre aí falando do tema, claro, sí, a ver, non é duro. Sí, é duro, pero ao final é o que toca, e hai moitas veces que o fago casi en modo non automático, pero como que é o que hai que facer, e se fai e punto. O sea, ao principio sí que eu collen as riendas de todo eso. Ahora os meus pais sí que foron a Filipinas a algunha vista do xuicio e demais, e sí que toman máis parte nas entrevistas, queren estar máis presentes tamén porque teñen moita máis forza que cando pasou todo. Sí, entonces, claro. Pois a eles tamén lle gusta dar a cara, tamén lle gusta exixir, dar as gracias nos medios, é unha repartición, repartimos o traballo máis ou menos equitativo. É que, según o meu punto de vista, como que eles tiveron o parón mediático como para pasar ese duelo, non? Sí, pero ao final ti estás todo día, todos os días aí a pie de cañón. Sí que é verdade que cando, eu aprobei como policía no 2020 xusto tamén, de feito despois de que pasase o do meu irmán tiven a entrevista da oposición, conseguín aprobar, eso. Que pasa? Que eu non fun á Academia de Policía ata que pasou o tema do COVID, fun en xuño ou así. De xaneiro a xuño estiven 100% centrado en no entrevistas, claro. En tal, un día o psicólogo me dixo, mira, que porcentaxe estás pensando no caso do teu irmán, que porcentaxe estás pensando en ir á academia, en ir a tal? Eu lle dixen, pois 100, 0, o sea, e me dixo, vale, pois a partir de agora vas a ter que empezar a soltar un pouco, empezar a pensar en que vas a ter que ir á academia, isto a 2 semanas ou así, e dixen, ao principio dixen, é que non podo facer isto, pero foi como algo natural que, eu ao final estaba de luns a vernes ou de luns a sábado casi na academia, e empecé a soltar, e foi ben, pero foi duro tamén. Xa. Sí. É que é unha situación moi delicada, e máis que nada porque tampouco podes facer nada, xa non de ninguna maneira, pero máis sabendo que estaba nun país tan lonxe. Sí, é que é moi desesperante tamén ver como funciona o sistema, ver que uns policías poden facer iso e non teñen que dar casi ninguna explicación. O sea, o informe da morte do meu irmán é unha carilla dun folio, eso non é nada. Non é nada porque, por calquera tontería unha policía de España, unha policía local, policía nacional, fai, por unha morte mínimo ten que ser, non sei cantos folios ten que ser, pero moitos. Eso é o primeiro que chama a atención xa do caso do meu irmán, que
isto dun folio. E o frustrante tamén é non saber, eu que sei, que se lle pasarían pola cabeza a esos policías, por que o confundiría con outra persona, ou por que lle deu por aí, sabes? Non sei se o confundiron ou se lles mandou alguén ou, bueno, eso é tamén o que queremos saber, porque ao final, bueno, pois o xuicio está para ver se son culpables ou non son culpables, pero se son culpables, por que o mataron ou por cal foi o motivo de que fosen a polo meu irmán cando non estaba en ningún rexistro de vendedores de droga, cando a pistola non estaba ao seu nome, cando el non levaba ningunha riñoneira cando saliu de traballar da Santa. Bueno, son moitas cousas que a ver si pouco a pouco vanse... Como é iso da riñonera? Nas imaxenes de seguridade da Santa, el se ve que sale como vou eu, en pantalón corto, chanclas e unha camisa. En ningún momento levaba ningunha riñoneira. E cando encontran, bueno, cando o matan, din que levaba unha riñonera con non sei cantos gramos de cocaína, con diñeiro en efectivo e cunha pistola de un calibre 45, que é unha pistola bastante grande, que de feito non colle na riñonera. Sí, que de feito no documental que fixeron sobre o caso, sale un policía nacional dicindo que, bueno, que cando teñen unha primeira reunión despois de 2 ou 3 días de que pasase eso, estaba co cónsul, ahora mismo non me acordo con quen con que autoridade filipina en Siargao, na illa na que pasou, fixo 2 ou 3 preguntas, se girou para o embaixador, o sea, para o cónsul, e lle dixo: non nos van a responder nada, é unha tontería que sigamos preguntando, como que as preguntas que lle fixera lle incomodaran e, bueno, que non lle iban a dar moita máis información. Onde se pode ver o documental ese? En RTV Play, en RTV Play, na aplicación de RTV Play está o documental Justicia para Diego. Claro, aquí foi un revuelo que, bueno, seguramente dos que nos estén vendo ou escoitando, que algo lle sonará ou tal. Tuvo tamén unha repercusión importante alá en Filipinas ou é algo que pasa máis desapercibido? Sí que tivo aquí moita repercusión, porque ao final, bueno, na maneira na que pasou e demais foi moi sonado. Sí que despois foi un pouco tapado polo tema do COVID. Alá, non sabería decirte moi ben. Sí que houbo algo de revuelo, sobre todo na illa de Siargao, pero non sei decirte si en Manila como tal, na capital, causou o mismo revuelo ou non. Sí que hai medios filipinos que sacaron algunha noticia e demais, pero non tanto como aquí, dende logo, porque ao final ali vou dicir unha barbaridade, están medio acostumbrados a que pase, porque, bueno, o anterior presidente, que era Rodrigo Duterte, levou a cabo unha guerra contra o narcotráfico, unha guerra contra as drogas, no que según Dereitos Humanos mataron a 30.000 persoas, según a policía, según a propia policía filipina recoñece cerca de 6.000. E xa que a propia policía recoñeza cerca de 6.000, pois xa é un dato bastante significativo de que, bueno, están máis que acostumbrados e eso. Que pasa? Que matan a filipinos, os propios filipinos teñen medo a falar, porque si acaban de matar a un familiar meu, o mellor eu falo e veñen e me matan a mí. Nós non temos medo porque estamos en España, creemos que dentro do que cabe é un país máis seguro, garantista, máis seguro e demais, pero e que tampouco vai vir ninguén dará para... Sí, o mellor pode vir, non sei, pero bueno, é que non lle teño medo a nada que teña que ver co caso do meu irmán, non lle teño medo a nada, o sea, bueno, creo que non vai a vir tampouco, pero no, pero por exemplo, teus pais que foron alá e seguramente vai un poquinho máis a menudo, nunca che pasou pola cabeza que igual podía pasar calquera cousa? Sí, a verdade é que a primeira vez que foron eu non fun por tema do traballo, bueno, non sei, non cuadrou ben. Que pasa? Que foron ca xente que gravou o documental,
e a verdade é que foi algo que vamos, para min voulle ter que estar agradecido de por vida porque estiveron cos meus pais en un momento moi moi complicado de que foi ver cara a cara as persoas que asesinaron o seu fillo bueno, creo que para min teñen o meu corazón para sempre a xente do documental bueno, creo que hai que decilo, hai que sempre o vou a decir e sempre voulle a estar moi agradecido. Eses policías, como diste que teus pais viron a cara a cara, imagino que non, porque eles, polo que contaron, teu irmán era o culpable, pero quero saber se teus pais che puderon dicir algo de se notaron algún tipo de arrepentimento na cara deles. No, a ver, eu as imaxes que vin de cando entran na sala da vista do xuicio é unha imaxe impasible de tres policías que, bueno, que están baixo a lupa das autoridades españolas e un pouco tamén das autoridades filipinas. Eu creo que eles non foron conscientes ou non eran conscientes de todo o que había suposto este caso ata que chegaron ali para declarar, viron medios acreditados, viron a xente do documental, viron os meus pais, os nosos abogados de ali e demais, e creo que aí sí que o mellor sí que se deron conta da magnitude do que habían feito e de que, bueno, que estaba toda unha cidade como é Coruña, unha comunidade como é Galicia, encima do caso, autoridades españolas e demais, e creo que sí que aí ao mellor sí que dixeron que hai moita xente pendente do caso, ou pensaron. Porque, bueno, ao final non quero dicir que sea unha guerra, pero sí que é verdad que en países así sí que poden pasar ese tipo de cousas e pasar un poquinho máis desapercibido. E igual eles pensaron que sería pois un caso deses. Sí, eu estou convencido de que eles pensaban que iba a ser un caso máis como os 6.000 que a propia policía recoñece, ou os 30.000 que di dereitos humanos. Bueno, está claro que non, que se equivocaron e que, bueno, que vamos a seguir exixindo xustiza peleando. O sea, que a actitude deles era como un caso calquera, sin arrepentimento, sí, dándolles... A ver, un caso calquera non, porque eles estaban detidos, o sea, eles non chegaron da calle ou da súa casa como tal. Eles estaban detidos, estaban nunha cárcere para policías e militares ou algo así, pero estaban detidos. O sea, sí. Eles... Pois logo eles... obviamente o goberno filipino sí que poden creer un pouco, o sea, non creen na súa versión, máis que nada porque eles tamén están detenidos, hai moita xente, moitos policías que fan cousas horribles e siguen soltos. Sí, a ver, eu creo que cando, despois de que pasase isto, non sei en que ano houbo un cambio de presidente despois dunhas eleccións ou bueno, non sei moi ben como fan ali. O novo presidente supostamente quere como non limpiar o nome de Filipinas, pero como que si estudar uns determinados casos na guerra contra as drogas de Duterte para ver si a policía actuou ben, si estaban relacionados coa droga e demais. E o caso do meu irmán é un deses casos que están encima e están controlando, así que, bueno, eu creo que o goberno sí que está un pouco encima deste caso, polo menos. Sí. Como ves cara ao futuro? Crees que se vai chegar a saber que pasou realmente? Pois é o que digo sempre. Eu creo que sí, ojalá, pero que está nas mans dos policías, é dicir, si alguén lle mandou facer eso, eles queren cargar coa culpa, pois que carguen, senón que digan quen lles mandou ou quen lles ordenou ou quen lles pagou ou non sei. Que pasa? Que eu teño claro que si falan van caer, ao mellor eles poden caer ou eles ou a familia ou bueno, eu sei que si falan pode haber repercusión. Eu creo que eles tamén o saben, porque senón despois de todo este tempo houberan dito, mira, esta persoa foi o que ordenou isto, pagounos ou o que sexa, bueno, eu creo que
va a estar difícil. Algunha versión rara se che podo pasar pola cabeza algunha vez? Pois o veciño do lado que podo contratar a alguén, non sei, algún dese estilo. Así como tal, non. Eu penso que ten que ser alguén con moito poder ou con diñeiro para ou sobornar a policía ou ordenar eso ou algo así, o sea, pero por tapar a alguén que realmente tiña ese perfil de drogas tal, ou en contra de teu irmán e que o taparon con outra cousa? Sí, eu creo que foron eu creo que foron e sabían a por quen iban, é dicir, o socio, que de feito el o explica no documental, a casa do meu irmán era unha calle pequena, sin salida, cando o socio, cando a novia do meu irmán lle di aos socios: acabo de escoitar disparos, vide a casa e tal, eles estaban moi cerca, chegan na moto, menos de 1 minuto ou 2 minutos, e cando chegan os apuntan cunha pistola e lle din: ti eres Arturo, ti que fas aquí? Entón, está claro que sabían quenes eran, sabían que o meu irmán era o meu irmán, é dicir, iban a por el, eu creo, e o ocultaron co tema das drogas, porque ao final en Filipinas é o máis recurrente. Si eres narcotraficante e ti sacas unha pistola, eu che podo disparar. De feito, hai vídeos no que o anterior presidente di que lle dá poder aos policías para matar os narcotraficantes si eles sacan unha pistola primeiro. Entonces crees que foron sabendo quen era teu irmán? Sí, eu creo que sí que foron sabendo quen era. Co pretexto, por que crees que... Claro, porque ao final as drogas descartámoslo. Claro, sí, pero a mellor molestáballe que unha persona de fora fixera ali un negocio. Sí, pode ser, eu pensei no moitas veces que ao final unha persoa que non sea da illa de Siargao, ou que non sexa filipino ou demais, chegue a unha illa e teña tanto éxito, pois pode levantar celos ou non sei como chamar. Porque además imagino que a teu irmán tamén iría ben, casi días claras e con todo para ver, el tiña 2 ou 3 negocios montados de maneira legal, cunha parte filipina, porque a legislación ali exige ter un socio filipino. Meu irmán tiña socios filipinos, tiña socios españois, ella iba moi ben, non sei se podía ser por eso, se non sei a verdade. Imagino que tamén é un país super corrupto como os países latinoamericanos ou Sí, de feito, os policías despois de entrar na cárcel de policías e militares, unha das vistas, ahora non me lembro moi ben como foi, pero supostamente a Suiza decretou como unha orden ou, que esos policías tiñan que pasar a unha cárcel común, digamos, de presos e demais, e o director desa cárcel firmou o papel conforme que sí que habían entrado nesa cárcel e demais, en unha vista do xuízo. O aspecto dos policías era bo, era coa roupa limpia, de bo aspecto e demais, non nos cuadraba moi ben polo tema de que ali nas cárceles, pois, si sobrevives ben e si morres, pois non pasa nada. Pedíuselle que se comprobase que esos policías estaban ali, e os policías non estaban ali, o papel o falsificaran, os policías estaban na cárcel de policías e militares, ata que se levou a cabo ese traslado ao cárcel común e tal, pois estaban na cárcel de policías gozando de privilexios e demais, despois de que o director da cárcel común firmara o papel, supostamente. O sea, que ahora mismo están na común. Sí, agora mismo están na común. E sabes se cantos anos van a estar presos? Non se sabe, non? Non, porque que o sistema da alá é moi diferente do de aquí. Ahora mesmo está se levando a cabo o xuízo, con vistas cada mes, 2 meses, 3 meses, depende, e cando acabe o xuízo será cando se sepa a sentencia e demais, e será cando
se sepa culpables ou culpables ou inocentes, que esperemos que se sea culpable. É que eu vin que, de feito vi un documental, pero foi moitos anos non desto, tamén era en Filipinas, e que poden pasar moitos anos na cárcel hasta que sale a sentencia. Sí, como en outros tantos países, pero aí sobre todo. Sí, de feito, bueno, non sei cando entraron na cárcel, pero desde entonces ata fai 2 meses ou non sei cando saiu a noticia de que lle denegaban a liberdade provisional, porque todo este tempo dende que entraron no cárcele ata agora estaban sendo as vistas para a liberdade provisional, é dicir, todas estas vistas durante 1 ano e medio, 2 anos foron para ver se salían en liberdade provisional, e despois se levase a cabo o xuicio. Lle denegaron a liberdade provisional, e a partir de agora levarase a cabo o xuicio, donde, bueno, esperemos que salgan culpables. Que se pode levar? Nin idea. É que aquí en España é fácil, entre comillas, é dicir, fíxanse as vistas do xuicio, é dicir, de aquí a un mes ou de aquí a unha semana ou tal, e despois o que tarde en salir a sentencia, pero ali vanse fixando mes a mes ou cada 2 meses, e bueno, é un pouco máis complicado. Bueno, polo menos non disfrutan de libertad nin de... Sí, non, eso dende logo, sí. Están na cárcel que corresponde tamén. Sí. Ou que polo menos están na cárcel, que podían... Claro. Sí, de feito, estiveron fugados da xustiza casi 1 ano. Joder. Emitiron unha orden de arresto contra os policías, non sei se estiveron fugados ou non os querían deter, porque, bueno, un deles tiña actividade en redes sociais, máis ou menos sabíase que podían estar, pasábase por enriba, ¿no? O sea, daba... É que é outro mundo ese. A ver, que aquí tamén pasan cousas tal, pero non é tan común, sabes? Sí, non, a ver, aquí a xente que hai que deter, pois o mellor non fai tanto alarde de... Pero bueno, hai de todo. A ver, supoño que tamén a prisión social tamén fai que as cousas se tomen máis en serio ou vayan máis ou menos rápido, polo menos aquí, non sei alá. Sí, o que pasa que nos alá presión social como tal, claro, no. Cero, o sea, a única presión social, a única presión que temos é cónsul, abogados, ir polo legal, digamos, o sea, a presión social que podes facer aquí é moi grande, pero a que podes facer alá é mínima, eu creo. E os negocios que tiña lá, ao final, nada, como quedan? Bueno, a dona dun terreno que tiña o meu irmán alquilado, tivemos problemas con ela tamén, porque, bueno, quería seguir cobrando o alquiler, cando pasou todo, chegounos a bloquear en Facebook, non nos podíamos comunicar con ela, ademais, se deixaron que fosen para baixo, que morresen, e pouco máis. De feito, aos poucos meses pasou unha especie de tifón ou algo así, un dos negocios quedou non en ruínas, pero casi. Que é un tifón? Un tifón, como unha tormenta tropical ou algo así. Vale. Sí. E bueno, destrozou todo. O sea, tienda física como tal non hai. Non. Pero as camisetas, a marca esta de Mamón e tal. Sí, non, a marca seguimos vendendo por Instagram, na página web de mamonsurfco.com, e bueno, seguimos aí peleando. E os amigos, porque el tiña amigos ali, non? Españoles. Sí. Tamén. Sí. E eles siguen ali? Non, volveronse Arturo, Pedro, volveron, pois eu creo que non pasaron ali nin unha semana. Non pensaron? Non, e volveron para aquí. Claro, ao final, nós vivimos isto dende lonxe, aínda que nos toque, ou aínda que nos tocou a nós moi de cerca, pero que eles o viviron ali en persona. O sea, eles chegaron ali, lles apuntaron cunha pistola, veron o que pasou, veron o meu irmán, ostras. Claro, é moi duro para eles. E eso na Coruña non pasa. Sí, claro. non pasa. O sea que volveron máis por medo que por... Sí, a ver, volveron por medo e bueno, porque isto foi na calle, o sea, na porta, pero... Sí, el non sei que distancia podería haber dende a Santa ata a súa casa, pero igual
2-3 minutos en moto. Xa, claro, o sea, nada, relativamente cerca. Ademais, estes que un dos policías sabía o nombre e, o sea, só tiñan máis que fichados. Sí, eu creo que sí que... A ver, ao final é unha illa moi pequena na que si alguén destaca é coñecido, é dicir, casi en Coruña, en Santiago, en Lugo, en Vigo, se alguén destaca, casi non o coñece toda a cidade, pero bueno, é medianamente coñecido e son cidades relativamente grandes, pois ali na illa pequena o coñece todo o mundo. Cantos habitantes hai ali? Non sabría decirche a verdade, pero ao final habitantes como tal non hai moitos. Que pasa? Que todos os turistas e demais dalle moita máis vida a que en realidade ten. Cales son agora os teus proxectos de futuro para dar máis voz a este caso? Pois de momento seguir ca marca de Mamón, porque ao final para nós é facerlle un homenaxe ao meu irmán, porque é unha marca que el creou dende cero ali, e seguir loitando e seguir exixindo xustiza para o meu irmán, e que non caiga no olvido, e bueno, como cada ano, este ano vamos a reunirnos en xullo polo seu cumpleanos, estar sempre activo co tema de exixir xustiza, e bueno, e seguir para adiante, e que non se olvide isto. Síguense chamando os medios? Sí, cada vez que sae unha noticia así que se interesan. Nós tamén fixemos con unha especie de grupo destes de WhatsApps, de comunidade e demais, de noticias sobre o caso. Sempre que os abogados nos din pois pasou isto ou pasou isto e demais, nos enviamos unha nota de prensa para ter a xente informada e que sigan dándolle voz ao caso. Sí, porque isto da liberdade dos policías fai nada, un mes, 2, por aí máis ou menos. Sí, non sei cando exactamente, pero sí, fai nada. Fai eso, 2 meses como moito, eu creo. Imagino que, bueno, en Coruña ese caso sábese moi ben. E como che axudou a xente? Fixaste algunha manifestación? Sí, fixemos, eu creo que cando pasou, pois foi un mes despois, fixemos unha concentración na Torre de Hércules, familiares, amigos e demais. Despois fixemos unha concentración no Obelisco, que, bueno, hai fotos, de feito no documental sae, non sei a xente que podría haber ali, pero era unha barbaridade. Despois co Covid complicouse un pouco, pero sí que despois fixemos tamén algunha, non andaina como tal, pero porque non se podían facer reunións estáticas ou algo así. Fixose outra, non sei se de María Pita a subdelegación do goberno ou algo así, pero sí que se fixeron varias cousas así, sí. Eu acórdome da noticia desta, acórdome no COVID desta noticia. O que pasa é que ti ao final fixeses un esforzo tremendo para que a xente non olvidara, máis que nada porque, como non é o meu caso, pois dali a 2 días deu-me un poquinho igual, por así decirlo. O que quero chegar a isto é que estás facendo un traballo maravilloso, luchando por teu irmán, e ojalá algún día se sepa a razón pola que pasou todo isto. É que se juzgue realmente como... Sí, a ver, eu dixen nunha entrevista ao pouco tempo de que pasase de que non tiña nada mellor que facer no resto da miña vida que pelear polo nome do meu irmán, e, bueno, é o que estou facendo, e seguirei facendo o tempo que faga falta. Despois de tanto tempo pensando e traballando a cabeza, algunha vez dudaste de teu irmán? Pensaste que foi xe unha parte de, bueno, igual tuvo algo que ver en algo? Como? Si meu irmán tivo algo que ver con... Non co tema das drogas, que eso descartámoslo, pero si andaba en, non sei, en algún... No, porque ao final son moitas dudas que che puderon salir. No, que va, eu sabía que non estaba, o sea, dudeino de decir, joder, agora que non se pode facer nada, quero saber se algo de verdade en isto. Claro, sí. Si tivo algún problema, si o estaban extorsionando ou si o que fose.
En canto me dixo Pedro, non hai nada desto, olvídate, non sei que, tal. Claro, deuche toda a seguridade. Sí, claro. sí, cero dudas. Xa antes non tiña dudas, sí, pero era ese 1-2% que, hostia, pois non sei se pode ser ou non. Cando me dixo Pedro, non, estás loco, ni se te ocurra pensar eso e demás. Porque dixen, vale, ni de broma. Supoño que isto foi da nada, non foi, por exemplo, antes deste suceso que lle deran como avisos. Sí que tiveron un pequeno problema cun gobernador que vivía nesa illa ou que era desa illa ou algo así, polo ruido dos locales, pero bueno, non amenazou o meu irmán directamente, amenazou a un socio do meu irmán polo ruido, dicíndolle que, bueno, de feito estaban traballando, meu irmán estaba en Manila porque estaba con dengue, e sacouno do local, o socio do meu irmán, levouno para unha calle apartada e lle dixo, ti sabes quen son eu son, bueno, esta persoa, ademais, estou, bueno, como que lle dixo que estaba cansado dos ruidos e demais, e lle dixo, eu si quero che podo facer desaparecer e te tiro un manglar e non te encontra. Entonces, esa amenaza sí que é a única cousa que temos aí un pouco, bueno, que pode xerar algo de dudas, pero tampouco foi directamente a claro, non foi directamente a él, o sea, foi polos ruidos do local. Xa, pero bueno, de feito cando chegou o capitán Pañuelos, que é o policía que firma o informe policial, que cando chegou a illa de Siargao cambiáronse como as normas de horario dos locais, teñan que cerrar ás 12, apagaban a música antes e demais. Meu irmán e o socio cumplían, por ese lado non tiñan problema. Xa, o sea, moi raro todo. Cas amenazas dese home, despois de todo o que pasou, pensases que tuvo algo que ver? Porque claro, ao final sí, foi eu sí que pensei que o mellor ese home tivo algo que ver, pero é que me parece algo tan desorbitado. Sí, claro, a ver, que por un ruido. Chegar a ese punto, claro, por esa tontería. Eu igual o penso desde un razonamento español. Sí. Español, sí. E que, bueno, que aquí os problemas, si tes un problema co veciño, normalmente se arregla falando ou indo ao concello de turno a presentar unha queixa, ou, bueno, que se pode arreglar por diferentes, claro, non chegar a ese desenlace. Xa. E claro, por outro lado, sí que penso que puido ser el, porque, bueno, é un home non poderoso, non hai a hostia de poderoso, pero bueno, ten algo de poder porque é un gobernador, pero claro, e máis amando amenazas fuertes, claro, que por un ruido, e máis cando lle fixo esa amenaza o socio. Por eso, porque xa non é ou baixas ou péjoche, sabes, xa é unha amenaza bastante fuerte, claro, para un ruido. Ahora, por exemplo, ocurrenseme, a ti ocurriría, si che seguro que tamén moitísimas, pero pues, o mellor que lle quixeran dar como un aviso, que se foi das mans ou calquera historia, sabes? Sí, non sei tampouco. Aí os fíos están moi... Sí, sí que é verdade que ese día, o día que pasou, meu irmán, cando cerrou a tenda de Mamón, entrou para a súa casa e non sei se 2 ou 3 homes estaban na esquina da calle principal. Ele escoitou Diego, e lle pareceu raro. Claro, despois foi a Santa e contoulle non, estando na casa, creo, chamou a Arturo, o seu socio, ou na casa ou na Santa, xa non me acordo, e lle dixo, hostia, tío, pasoume isto e tal, pero non sei si sería pola recaudación de Mamón, porque levaba o diñeiro encima para deixar na casa. Pois non pasa nada, tal, e de feito, cando cerraron a Santa, Arturo lle dixo, queres que te acompañe a casa? Polo tema que pasara pola tarde da esquina. Meu irmán lle dixo, no, que va, non te preocupes, que non pasa nada e tal. Eu sí que penso moitas veces que o mellor si o meu irmán fose con Arturo, o mellor
pois ou seguía vivo ou mellor sería outro día. Os dous. Eu penso que non, porque ao final eu creo que teu irmán era o objetivo. O mellor outro día. O mellor era o objetivo, porque era un pouco a cabeza visible da santa ou tal, pero Arturo tamén era o seu socio, decir, e tamén o coñecían, tamén chegou ali, o puxeron de rodillas, o apuntaron cunha pistola, o sea, non sei que podría pasar si chegan a ir os dous. É que é un mundo totalmente aberto. E eu creo que o máis frustrante é non saber o que pode pasar, porque ao final se este caso sabes perfectamente por que foi por tal, pois ao final obviamente che doi, pero que encontras unha solución. Pero hai 1 millón de dúdas que che salen, como hai moitos casos tamén, pero é que claro, cando che toca a verdade é que ao principio antes de que saíse o informe do NBI, eu tiña claro que o meu irmán non tiña nada que ver con eso e demais, pero claro, sempre pensas por que o fixeron, por que isto, por que outro, por que tal. Agora que temos o informe, que xa fai tempo que o temos e o sabemos o que di e demais, por ese lado estamos un pouco máis tranquilos. Sí que é verdade que o tema de por que o fixeron, pois non sei se o sabremos algún día, pero bueno, eso, como xa dixen, é cousa dos policías, e se queren decir algo, pois que o digan, e se non, pois que carguen totalmente co que teñan que cargar, cos anos que teñan que pasar no cárcere, e bueno, é cousa deles. As penas ali son máis duras ou nin idea, a verdade. Eu en tema de penas por asesinato e demais non controlo nada tampouco. É algo que a verdade nestes 5 anos nunca fixen, porque bueno, está como o traballo delegado en Guille, nos abogados filipinos e demais, entón por ese lado eu estou tranquilo de que estamos en boas mans, e que sei que van a dar o mellor para que sexa pois o máximo que poda ser. Pois ojalá que así sea, que, bueno, que se solucione, que se sepa canto antes, e que paguen o que merecen, porque, bueno, ao final pois non deixa de ser un delito sendo un corpo de seguridade. Entonces, nada, queremos che dar as gracias por vir contar a historia, nos encantados de que viñeras e de poder darche voz, que, bueno, por iso non tes problema, porque, bueno, tes bastantes entrevistas. Igual sí. Pode ser. Nada, esperar que isto que se sepa canto antes e darche as gracias. Nada, eu tamén quero agradecervos que, bueno, vos interés, que pudera solucionar todo o que pasou hoxe tan rápido, e bueno, que foi un placer estar aquí, e bueno, todo o que necesitedes de min, estou aberto a colaborar e a calquera cousa que me queirades ofrecer, e bueno, que nada, que espero que teña moito éxito, e bueno, que sirva para darlle voz ao caso. Pois nada, eu o mesmo que dixo ela, gracias por vir, ao final por fin coincidimos como dixen, porque, bueno, pues temos laborales e todas esas cousas, sabes como vai o tema, e nada, pouco máis, ao final hoxe complicouse un poquinho todo, pero creo que o mensaxe vai quedar aí, que é o que queremos, e nada, espero que ao final isto se sepa. Gracias. Muchas gracias. Pois nada, logo, aquí xa estivemos. Veña, por a sombra. E fálame sempre.